Bos días a todos, amigos, desde o meu recuncho de Trevinca. Yolanda Taboada Fernández é unha escritora nova coa que me honro compartir espazo no noso grupo cultural Nós, a xente do redor. Yolanda posúe unha sensibilidade especial que utiliza a miúdo para chegar ao máis profundo do noso ser, facéndonos pensar na filosofía do que nos conta nos seus relatos. A quenda diste espazo das madrugadas correspóndelle hoxe ao relato Baila conmigo, que Yolanda regálanos no número 21 da nosa revista, e do que eu tentarei poñer voz aos seus primeiros parágrafos. Baila conmigo. Corría o mes de febreiro. O frío envolvía con vento xeado e neve a calquera que ousase salir á rúa. Pero a veciñanza estaba xa afeita a tales circunstancias e a necesidade era tal a esas alturas da guerra que non quedaba máis remedio que ataviarse con toda a roupa de abrigo que se poidese levar e encamiñarse ao comercio asignado para recibir os poucos comestibles que proporcionaba a cartilla de razonamiento. Antón levantouse moi cedo esa mañá. As provisións xa escaseaban e chegara aos seus oídos que un camión de víveres estaba por chegar. A pesar do madrugón, cando chegou, había xa un par de dúcias de persoas facendo fila. Eran os seus veciños, os seus amigos, e aínda así pensou que oxalá non pudesen chegar. Sentiuse mal inmediatamente. Todos perderan peso e os anos, a pesar de que non discorreran, envolvían os seus rostros facéndolles parecer anciáns que apenas 30 primaveiras. Moitos deles levaban roupas raídas polas ratas que campaban as súas anchas nas casas pola falta de luz e calor, e sucias debido ás dificultades para acceder a xabóns e mesmo a auga corrente polo frío. Queridos amigos, continuade ca lectura deste maravilloso artigo que Yolanda Taboada Fernández regálanos. Moitas grazas, Yolanda.